Sementar para despois recoller, ese é o lema que promove a Confraría de Noia dende hai anos, co fin de mellorar a produtividade dos seus bancos marisqueiros. Para iso, bota man do seu criadeiro do Freixo, de onde parten a totalidade das unidades de molusco que sementan nas súas concesións. Nas últimas semanas foron varias as sementeiras realizadas, na súa maioría de ameixa. Sembramos neste semilleiro 1 millón de babosas e máis 300.000 unidades de ameixa fina. A semana pasada sembramos 1 millón de ameixa xapónica. E, bueno, o que falamos, non? Este modelo de semilleiro sempre axuda a aumentar a produción dos bancos naturales. E, bueno, xa temos aquí moitísimas sementes, tanto da ameixa xapónica, fina e babosa. De xapónica debe haber 8 ou 10 millóns xa, para todo o verán ir sementando nos bancos naturales. E, bueno, canto máis sementenos, máis produción vai haber nos bancos que ten a Cofradía de Noia, non? Dende o Pósito séguese tamén coas limpezas e arados para que a cría asente mellor. Os traballos que estamos facendo para a próxima campaña xa están, bueno, quitando depredadores, xa se fixeron arados para oxigenar o terreno e a larva que filtre mellor nos bancos naturales. E, bueno, vamos seguir así hasta setembro. Bueno, seguiremos tamén, incluso sembramos 250 kilos de ameixa xapónica que se pega as valvas ao berrello, vai para a terra na pleamar, e os mariscadores da pé pois tamén sembraron aí no intermareal. E xa que a mente posta na vindeira campaña, o patrón maior confía en mellorar os resultados das dúas últimas, debido fundamentalmente á mortaldade de marisco. Todo apunta a que sí, xa que nos bancos vese moito fitoplancton, o que en condicións normais propiciará un crecemento máis rápido do marisco. Vimos de dúas riadas fuertísimas, de hai 2 e 3 anos, e o ano pasado incluso, a campaña do ano pasado foi regular, xa se foi recuperando. Este ano está cheo os bancos de ameixa e berberecho. A ver se temos suerte e ven fitoplancton, ven nos destes no verán, crece iso todo e temos unha campaña boa porque estamos esperando.